En estos momentos, no Hospital Universitario de Ourense, temos habilitado todos os mecanismos pensando incluso nos peores dos escenarios para asegurar a hospitalización dos pacientes con COVID dentro da nosa área sanitaria. Por o momento temos funcionando dúas plantas completas na sexta e na segunda planta do novo edificio de hospitalización con pacientes xa con COVID confirmado e temos na quinta planta dúas salas de pacientes sospeitosos pendentes da confirmación da infección por coronavirus. Punto. Temos tamén habilitadas máis plantas xa preparadas e xa con toda a dotación preparada, pero polo momento vacías, para, en caso de necesidade, pois en seguintes plan de actuación poder incorporalas a este circuito. Desde Medicina Interna estamos dando asistencia aos pacientes hospitalizados con infección por coronavirus, apoiados por Servizo de Neumología e dirixidos fundamentalmente pola Unidade de Enfermedades Infecciosas, co Dr. Ricardo Fernández, que é o Jefe de Sección de Enfermedades Infecciosas, como coordinador clínico de todos os procesos asistenciais. E queremos transmitir a todos os cidadanos de Ourense que aquí se está poniendo todos os tratamientos posibles para la infección por el COVID a todos los pacientes. Algunos de estos tratamientos contra el coronavirus ya los conocemos por haberlos usado en otras infecciones como el SIDA o el ébola. Aquí estamos todos a una, con ánimo y fuerza para afrontar las próximas semanas y fuerza a todos los compañeros de Sanidad de Ourense y Forza Ourense. Y en nombre de todo el equipo, formado por nuestras compañeras de limpieza, los celadores, las TECAES, enfermeras, médicos, queremos agradecer a toda ciudadanía a comprensión y o esfuerzo por parte de ellos. Sabemos que no pueden estar acompañando a sus seres queridos en estos momentos tan difíciles, pero pueden estar tranquilos. Nos facémoslo por ellos. Estamos pendientes de ellos as 24 horas. Cando se poñen ben, é unha alegría para todas nós. Cando se poñen un pouco máis maliños, todas estamos tristes, pero non cesamos no empeño hasta o final. Por eso, gracias unha vez máis, e todos unidos venceremos. Non salgades da casa, por favor. Non somos héroes, como moita xente dice, estamos facendo o noso traballo, iso sin unhas condicións que son distintas e probablemente de máis presión que en outras circunstancias, pero como en todos os procesos sanitarios, aquí hai dúas partes, os sanitarios e a poboación. Igual que na diabetes, a poboación ten que facer unha dieta, ten que facer ejercicio, ten que facer unha serie de recomendacións, aquí ten que cumplir as recomendacións das autoridades sanitarias. Son recomendacións moito máis estrictas e que levan unha implicación social distinta e económica, pero son tan fundamentales e tan héroes as persoas que están cumplindo con estas normas e con estas recomendacións como personal sanitario que está facendo o seu traballo con maior e coa ilusión e dedicación posible. A resposta do personal sanitario deste complexo é espectacular e a min como jefe de servicio emocioname. A resposta do personal de enfermería, auxiliares, celadores, técnicos, personal de limpeza e, por suposto, dos propios médicos é impresionante. Entón, estamos todos cansados, pero moi animados e moi contentos e seguros de que isto vai sair adiante.